Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dis que nunca choveu que non escampara, pero certo é que a terra xa non dá máis de sí. O tren de borrascas que leva afectándonos dende hai semanas deixanos alnés solos completamente enchoupados, sen capacidade para absorber máis. Os datos falan por si sós. É moita auga que leva caído, pero aquí estamos acostumbrados, non, a esta serie de precipitacións. Este ano é algo anormal, non? Levamos 1.450 litros neste momento, desde o 1 de outubro. O ano pasado, por exemplo, foron 912. A diferencia é significativa. Ainda que o mes de xaneiro do ano pasado sí que foi casi prácticamente igual de chuvioso que este ano. Este ano caíron 350 litros e o ano pasado 330 na estación que nos temos en Barrantes, por exemplo. Nada, é moi habitual, non? Nos estamos acostumbrados aquí, igual se nos olvida moi pronto, temos a memoria moi frágil, pero sí que é habitual, vamos, que aquí chova. Esta cantidade de auga como afecta ao sector do viño? Ahora mesmo estamos en parada vegetativa, entón é o momento da poda e o atado da viña. Este tempo condicionanos moito, a verdade, estes traballos, vamos con retraso. Esperemos que retrasa a brotación tamén, ainda que non está facendo frío, pero bueno, esperemos que temos a esperanza de que se retrasa a brotación e que nos deu polo menos unha semaniña máis para poder traballar. Bueno, é moi difícil, tanto pola choiva para os traballos de poda manual, pero tamén para o atado, porque cada vez máis se ata con maquinaria mecánica, con atadora eléctrica, non se pode traballar así con estes días de choiva. O tempo condiciona o traballo dos viticultores para a poda e o atado, pero a planta, entre tanto, resiste sen dificultade. O estar en parada vegetativa, este episodio de tanta auga non lles afecta. Toda esta cadena de borrascas consecutivas, pois o que fan é que o terreo está a capacidade de campo, bueno, despois de 350 litros en xaneiro e xa chovendo sobre mollado, pois están os terreos desbordados, incluso inundados, e, bueno, é algo habitual, pero non lle afecta a vide como, bueno, non lle afecta como está en parada vegetativa, non é algo que se significa. Si fose en outro momento, sí, pero se fose en protección ou en plena vegetación, pero neste momento non é algo preocupante, vamos, é algo habitual nos invernos que pase isto. E mesmo en casos como este, con imaxes tan espectaculares e coa auga cubrindo a cepa case por completo, a planta resiste. Non lles fai daño especialmente, non? Eso enseguida se drena, temos solos arenosos, e a ventaxa que temos aquí, non? Con respecto, por exemplo, a estas imaxes que vimos estes días de Andalucía, aquí temos solos arenosos, o que fai é que eso vai a drenar moi pronto a auga. A verdade que as imaxes son moi espectaculares, pero enseguida sabemos que enseguida vai a baixar. Como vamos a entrar con trator ata abril, por exemplo, esperemos, entón, bueno, creo que non vamos a ter problema, non é habitual. Pode ser que algunha zona sí que quede máis encharcada ou máis mollada e sea máis difícil entrar con tractor, pero bueno, esperemos que non, que podamos entrar en abril cos tractores.
pero bueno, debería parar tamén de chover en algún momento. Espero que chova agora e despois no ciclo vegetativo pare, como fixo o ano pasado, non? Que choveu un montón a principio en primavera e despois foi un verán moi seco. Espero que sexa así. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro advirten que estas condicións meteorolóxicas fan prever unha primavera complicada dende o punto de vista fitosanitario, con maior risco de aparición de determinados patóxenos e en menor medida de algunhas pragas de insectos. O Auditorio de Ribadumia acollera o luns 23 de febreiro a partir das 9 da mañá a xornada Retos e Solucións para a Xestión Sostible do chan en viñedos, un encontro aberto a todo o público que busca chegar ao sector vitivinícola e a cidadanía ferramentas e coñecemento para mellorar a saúde do chan, un elemento clave para a sustentabilidade e a produtividade do viñedo. A actividade enmárcase no proxecto europeo Soil and Wine Residues e está organizada pola Mancomunidade do Salnés, coa colaboración de Adegas Paco y Lola e con participación de persoal investigador e profesionais especializados en conservación do chan e xestión ambiental. O programa inclúe unha apertura institucional por parte da Presidencia da Mancomunidade do Salnés e a presentación do proxecto a cargo de Juan José Villaverde, científico titular do CSIC na Misión Biolóxica de Galicia da área de chans e calidade do chan. A continuación celebraránse dous relatorios técnicos, un a cargo de Óscar Prado, director de Airis Tecnoloxías Ambientais SL, e outro impartido por Gustavo Cochón, mestre composteiro da Mancomunidade do Salnés e consultor en Enxeñería e Xestión Ambiental. Dende as 11 a xornada incorporará unha parte práctica e participativa coa análise e realización de enquisas ao sector vitivinícola e ao público asistente, dinamizadas por Diego García, director do Departamento de Viticultura da Adegas Paco y Lola, dentro dunha enquisa elaborada pola Universidade de Santiago de Compostela. Ás 12 desenvolveránse un taller participativo para identificar problemáticas e priorizar necesidades a partir dos resultados preliminares das enquisas, e a xornada finalizará con conclusións e peche ás 2. A organización convida a viticultores, adegas, persoal técnico, representantes municipais, empresas vinculadas ao sector e cidadanía interesada a participar nesta sesión, concibida como un espazo para compartir coñecemento, trasladar inquietudes e avanzar en solucións prácticas para unha xestión máis sostible do chan do viñedo. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.
Incrementar o valor dos seus produtos é o obxectivo que se marca a Organización Interprofesional do Viño de España de cara ao 2028. Segundo recolle no seu plan estratégico, a entidade aposta por conseguir que adegas e viticultores medren en valor, reforcen a súa competitividade internacional e consoliden un modelo máis rendible e sustentable. Dende a organización destacan que o momento actual está marcado pola caída do consumo do viño, motivada en parte polos cambios nos hábitos e pola incerteza económica e xeopolítica. Por iso, creen que o mellor xeito de abordar a situación é apostar por unha estrategia reforzada, realista e orientada ao valor. Nesta última actualización, o plan contempla 81 accións divididas en 10 eixos estratégicos e 17 obxectivos cuantitativos. Un contido dirixido a consolidar 3 prioridades para o sector: impulsar a captación de valor nos mercados internacionais, lograr o equilibrio do mercado e a rendibilidade de toda a cadea e defender o viño na súa relación coa dieta mediterránea, apostando pola moderación e autorregulación no consumo. Ademais, a digitalización, a innovación e a intelixencia económica aparecen como eixos transversais para reforzar a competitividade do sector, mellorar a planificación e anticipar escenarios. Cabe destacar que España mantén a terceira posición mundial en valor de exportacións. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Xa está en marcha o Plan de Formación Continua 2026 do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. As accións formativas van dirixidas ao persoal técnico do medio rural, co obxectivo de impulsar a formación agroalimentaria para impulsar o desenvolvemento rural. O plan contempla 61 actividades formativas. As temáticas son variadas e entre elas figuran cuestións como a remuda xeracional, a incorporación das mulleres ao sector primario, a innovación e a digitalización, a xestión das regas, a sanidade animal ou o asesoramento técnico. Todas elas áreas consideradas estratégicas para o desenvolvemento rural polo Ministerio. Os cursos están dirixidos a técnicos que desenvolven o seu labor no medio, dende persoal das administracións públicas, redes e grupos de acción local, ata titulados universitarios que traballan no sistema de asesoramento ao redor das axudas da política agraria común en materia de xestión de terras e explotacións agrarias, pasando ademais por organizacións profesionais agrarias, cooperativas e asociacións do medio rural ou axentes de emprego e desenvolvemento local. Nesta edición, o Plan de Formación Continua conta cunha modalidade dual con accións formativas virtuais e presenciais. Os cursos e xornadas online desenvolveránse a través dunha plataforma de formación específica. Pola súa banda, as presenciais celebraránse en instalacións do propio Ministerio ou outras localizacións que se escollan con este obxectivo. O primeiro posto do Campeonato Internacional de Xoves Talentos de Sumillería Premio Suso Domínguez, organizado polo Centro Integrado de FP Carlos Oroza de Pontevedra, marchou para Asturias. O gañador da edición deste ano do certame foi Borja Morgado, de 35 anos, e alumno do Centro de Hostalería e Turismo de Xixón. Pedro Conesa, de 44 anos, e alumno do Centro de Cartaxena, en Murcia, fíxose co segundo posto, mentres que o terceiro quedou na casa grazas a Elías Casás, de 21 anos, e estudante do dobre grao de Dirección de Cociña e Servizos do Carlos Oroza. Un ano máis, o concurso reuniu en Pontevedra alumnado de diferentes centros de hostalería de toda España e Portugal. Chegaron participantes de distintos puntos de Galicia, pero tamén de Euskadi, a Rioxa, Andalucía, as Palmas de Gran Canaria, Barcelona e Mallorca. Tamén deportou de Viana do Castelo, do país veciño. Todos enfrontáronse a 2 xornadas de probas. E na final, os participantes se enfrontáronse a desafíos de velocidade, servizo de viño e demostración de estilo e profesionalidade. Todo ante un xurado de excepción. Ademais de Xoan Cannas, estiveron Tomás Ucha, sumiller de Diverso, Mario Aillón, sumiller en Berria, ou Evelia Mora, sumiller do restaurante coruñés Miga. Felicitar a todos los concursantes por vuestra ilusión, por hacer un montón de kilómetros y venir hasta aquí a pasar 2 días a Rías Baixas, a Pontevedra, con nosotros. Es todo un lujo que cada año pues acudáis a la llamada que se hace desde aquí para participar en un concurso como este. Como hemos dicho al principio, no tiene más objetivo que algo lúdico,
didáctico, divertido, pasarlo bien y sobre todo generar este networking, conocernos, ser piña dentro de lo que es la hostelería, los futuros talentos de la hostelería nacional e internacional de España y Portugal. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.